Españolas. Pero, que pasa con vós? Como somos os galegos? Os galegos somos como o tempo, melancólicos. Somos impermeables porque nunca nos mollamos. Se cadra, pode, o mellor. Somos tan rápidos que non saben si subimos ou baixamos. Si temos ansias, dudas ou preocupacións, invocamos a nosa fórmula secreta: malo será. Cando nos din algo contestamos con BHB, bueno, home, bueno. Cando nos contan un imposible, botámoslle un BCB. Bueno, carallo, bueno. Que é o movín? Algo moi noso, un misterio. Cando nos bañamos na praia, a auga non está fría, está fresca. Non hai persoas feas, son riquiñas. Un bo partido non fai falta que sea un cachas, basta con que lle vire o trator na leira. Somos románticos. A xente, canto máis anos teña, máis vella son. Traballamos moito, pero sempre hai. Hai corpo para unha festa ou romería. Tamén temos fallas. As fallas? De xuño a setembro, consiste en prenderlle lume ao monte. Si o tempo nos acompaña, claro. A nosa cociña é valoradísima no mundo enteiro. Os nosos mellores platos son: Caldo galego, verdura cocida con grasa rancia. Cocido galego, carne e verdura cocida. Centola, centola cocida. Nécora, nécora cocida. Percebe, percebe cocido. Mexillóns, berberechos, bois e outros mariscos. Cóllese o molusco en cuestión e cócese en agua fervente. A caldeirada, peixe con patacas cocidas. Os cacheles, cócense patacas sen quitar a monda. O pulpo, pulpo cocido, eso sí, en pota de cobre. O galego solo morre por tres cousas. Principalmente porque tiñan alí. Porque así o quixo Dios. Ou ben por mover un marco da lei. Somos grandes, nós inventamos o futbolín. Hai un de Ferrol que vive na luna. O Spiderman, natural de Carballo. Tivo que emigrar por culpa de humidade, non se lle pegaban as telas. Outro que se foi, o Obama, natural de Negreira. Tamén temos meigas. Santa Compaña, a bruxa Chichona. Temos o Sacamantecas, o Dona Santa, o Lúcifer.